Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 113. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada, 11 galego número 113. Que tal? Como andades? Grazas por acompañarnos un luns máis, se xa desde o team en directo ou do team en YouTube. Moitas grazas por estar aí sempre ao outro lado. Hoxe, sen Antón Vieites, que anda polos Estados Unidos, marchou para ver a NBA, esas cousas que lle molan a él, así que aquí estamos outra vez, sós ante o perigo. O que, dende logo, non vai a topar Antón nin en Las Vegas, nin en San Francisco, nin onde estea nos Estados Unidos, é un ximnasio mellor que o Exalta Centro Deportivo. O mellor ximnasio do mundo na avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra, con todos os profesionais e, por suposto, se o probades, non trocades, porque é o mellor ximnasio do mundo. Se empezades ali, home, decide que ides de parte de Fica coa bola, que seguro que nos axuda a todos. Toca xogador Exalta da xornada. E o noso xogador Exalta deste 11 galego número 113, o certo é que é un mítico do fútbol que máis nos gusta. Do ano 86, os seus 38 anos segue deixando exhibicións de 9 puro, furando unha morea de redes. Arxentino, se repaso todos os equipos polos que pasou, o certo que podo botar aquí ata as 12 da noite ou ata 1 da madrugada. O importante é que foi o líder do líder, participando nos 4 goles e marcando 3 na vitoria da Unión Deportiva Ourense na Gándara 0-4 ante o Valladares. Gastón Celerino, que tal? Moi boas noites. Que tal? Buenas noches. Que tal o día despois dun triunfo así? Sobre todo, tema recuperación, tema sensación, sentimentos, ¿cómo estás? ¿Cómo andas? Pues muy bien, la verdad que contento por este partido del fin de semana y bueno, ahora toca recuperar. Hoy fuimos a Ourense a entrenar y mañana ya toca un poquito de descanso, pero ya pensando en el partido del fin de semana, así que nada, descansando con la familia y tranquilo, la verdad. 8 goles en 16 xornadas, a medio gol por partido. Podes perder outras cousas, pode custar un chisquiño máis recuperar de cara a fin de semana seguinte, pero o certo é que o de meter a pelotiña, iso é como andar en bicicleta, ti non o perdes, Bueno, la verdad que llevo 9 goles. Robándoche un. No, igual ya me lo robó el árbitro poniendo el nombre de otra persona, de otro jugador, pero no pasa nada, todos los años me pasa lo mismo. Así que, bien, eso es buena señal, que cada año que me saquen un gol, ando por ahí arriba peleando, pero bueno, la verdad que contento por haber marcado los 3 goles el fin de semana, pero más contento por estar en la tabla de posiciones arriba con el equipo y ayudando siempre a competir, ¿no? Mira, temos aquí o chat xa facendo preguntas. Pregunta Jatalim: sabemos que Gastón gustalle facer piña e sempre é de ter moi bo rollo nos vestiarios. Pregúntalle polos asados na súa casa que organiza. Bueno, sí, la verdad que son buenos asados y cuando estaba en Boxa, bueno, estábamos más cerquita, ahora todos los compañeros desde Ourense un poco más difícil, pero bueno, ya va a tocar la oportunidad de que vengan todos por a casa y podamos compartir. Pero los asados son buenos, sí. Está claro que si hay ascenso, a forma de celebrarlo va a ser asado de Gastón Celerino. Bueno, queda mucho. Hay que trabajar todavía mucho para ese anhelo, pero para el asado también hay que trabajar mucho. No viene cualquiera a casa a comer. Non eres dos de punta xama, non? Ti eres do de empezar o asado ás 10 da mañá para comer ás 3 da tarde. No, claro, muy bien. La verdad que arranco muy temprano y estoy ahí. Estar en una parrilla con la familia, compartiendo y con amigos, la verdad que me gusta mucho y eso también lleva su tiempo,
Home, claro, iso é vida. Volvendo ao partido, nun campo, o certo é que dos máis complicados na terceira, tamén por cuestión de dimensións, eu creo que potencia moito o que mellor se che dá, que é o xogo de centro remate. Aí estás ti como peixe na auga, como porco na lameira, non? É onde mellor te desenvolves. Pues sí, la verdad que sí, es un campo difícil de jugar, ya sabemos lo fuerte que es Valladares en casa. Pero bueno, son campos que a mí se me dan muy bien y bueno, siempre que haya centro voy a estar ahí, pero bueno, es algo que me gusta, ¿no? La verdad que estar peleando dentro del área y poder recibir centros y eso es lo que más me gusta. Entonces, la verdad que ayer tuve un día espectacular y bueno, se me dio y yo sé que no todos los días son fiestas, así que este triunfo y bueno, los 3 goles hay que disfrutarlo, pero como te digo, hoy ya empecé a trabajar para pensar en el próximo fin de semana. Aquí en Galicia, sempre que falamos de Gastón Celerino, dicimos a frase esa de que remata ata unha lavadora. Como sería en Argentina a expresión esa? Como diríades na Argentina que rematas ata unha lavadora? Cabecea hasta un ladrillo. Está ben. É certo, non? Gastón Celerino remata ata un ladrillo. Sí, la verdad que bueno, es algo que he aprendido a lo largo de mi carrera y está bueno, ser fuerte en algo y más en tu posición, eso lleva mucho trabajo y es algo que se me da muy bien. Es verdad que muchas veces he fallado, pero bueno, el intento es lo que te lleva a que después las cosas te vayan saliendo poco a poco. Ontes coitando o partido na Radio Galega, coido que dixeche que lle dixeras ao teu fillo que ias marcar gol, ao final non foi un, senón que foron 3 e incluso puideron ser 4, porque no gol de Osián rematas antes o pau, o sea que igual lle tens que empezar a dicir ao teu fillo todas as fins de semana que vas marcar gol, Sí, bueno, fue algo que le dije antes de salir de casa. En realidad le dije que iba a marcar 3, pero vos que nunca sabés que vas a marcar 3 y... No sé, se me dio porque al final se juntó todo. Ese día confiado que iba a marcar, pero nunca pensé que 3 y me salió decir, marco 3 hoy, hijo, digo, no voy a marcar 1. Y mi mujer también, después otro amigo, venga, que voy a marcar 3 y era como que se estaba abriendo la puerta para que marque 3. Arranqué con el primero y dije, hoy marco los 3. Porque ademais para ti xogar en Vigo é como xogar na casa. Ao final foron moitos anos en Vigo, ti segues vivindo en Vigo e vas a Ourense a adestrar e a xogar. Entendo que había tamén moito colega por ali que igual levabas tempos en ver e que dixeron Gastón non cambiou, segue introducindo a pelota dentro. Sí, la verdad que bueno, ayer fueron muchos conocidos acá de que a veces le cuesta un poco ir a Ourense, aunque esté cerca, pero bueno, tienen sus actividades y le cuesta un poco, así que ayer fueron muchos familiares, muchos conocidos y bueno, tuve suerte de marcar los 3 goles, ¿no? Se fueron contentos todos para casa. Por certo, xoga o fútbol teu fillo? Ten xa madeira de rematador como pai ou vai ser outro perfil de futbolista? No, de momento está jugando de central, pega más. Igual é porque curtíchelo ti, a base de ter que defenderte a ti, igual creaches un bo central aí, No, pues yo le digo que poco a poco, que vaya aprendiendo, que ahora él tiene 10 años, mañana cumple 11, y es la edad justa para que disfrute, para que vaya, disfrute con los amigos, que la pase bien, que las responsabilidades en el fútbol ya le van a llegar si es que sigue jugando. Y ahora lo importante es que disfrute y bueno, yo arranqué jugando de portero, después de central, después de mediocampista, hasta que llegué a delantero y entonces es un proceso. Ojalá que termine jugando de delantero, porque yo siempre digo que la plata está con los delanteros. Aí está, claro, os cartos están nos que marcan goles. O mellor ti cando empezache de porteiro, claro, agora sabes onde definir, porque tamén viviche onde che custaba máis tirarte cando eras porteiro, claro. Fuche aprendendo aí. Sí, bueno, al final yo creo que todos tenemos que aprender a jugar en todas las posiciones y después cada uno se va adaptando y se va dando cuenta cuáles son las mejores y cuáles son las adaptadas para uno, ¿no?
O ano pasado, Pichichi da terceira con 12 goles, é certo que empatado con outros futbolistas, esta tempada levas 9, aínda que nas actas pon 8, quedan 10 partidos, pero sí que é certo que o Pichichi este ano hai máis xente con máis de 12, coido que está xa Rodri Parafita con 15, pero bueno, para chegar aos 12, para igualar o rexistro do ano pasado, creo que estás aínda, non? 10 partidos, estás a tiro. Pues sí, la verdad que está competitivo este año la tabla de goleadores, pero bueno, yo ya te digo, mientras puedas marcar goles decisivos y que ayude a que el equipo gane, me voy contento a casa. Competir, pues ojalá que pueda superar los 12 goles que son el registro del año pasado, pero si no, poder marcar los goles que sean necesarios para poder tener una victoria y que podamos seguir peleando el torneo. Para ti a nivel individual o ano pasado é certo que Pichichi, pero tivo que ser duro, non? A situación do Rápido de Bouzas tamén a que ten agora o equipo na preferente, non están indo ben as cousas en unha situación delicada. Non sei, como vives ti agora xa dende fora e como foi un pouco ese ano pasado? Pues sí, el año pasado fue complicado, fue una situación que no me tocó vivir nunca en mi carrera. La verdad que siempre estuve en equipo donde estuvimos peleando torneos o si no, estando ahí cómodos en el torneo, ¿no? Pero bueno, fue algo complicado y yo creo que en el fútbol tenemos que pasar por todas las situaciones. Este año que pasó con el Bouza, sí que estuve peleando el torneo, me quedé 8 o 9 partidos fuera por un desgarro de cuádriceps y no poder ayudar al equipo a que salga de esa situación fue aún peor, pero bueno. Ya pasó, ahora lamento mucho la situación que está el Bouza porque la verdad es que es un equipo que me abrió las puertas cuando vine a Vigo y espero que puedan volver a subir y que estén en tercera o que suban mucho más, pero que puedan volver a estar en esta competencia que la verdad que es muy linda. Mira, preguntaba Jatalín polo chat que recorda da súa época no Cosmos da MLS. La verdad que mucho. La verdad que, bueno, ahí disfruté jugando con Raúl, con Marco Sena, ganar el campeonato. También en la final metí un hat-trick. También me llevé el balón para casa, salimos campeón y la verdad que muchos recuerdos lindos. Onte balón non le bache da Gándara, non? No. A ver que se anda. non hai balón suficientes, hai que entendelo. Sí, es entendible. Pero bueno, no pasa nada. Tamén preguntaban aquí polo chat que opinas de Justino. Vos futbolista, Es muy bueno. Tiene que aprender mucho todavía, pero tiene la edad justa para eso. Entonces, para eso estamos nosotros, para los veteranos, para echarle una mano y para que vaya creciendo. Nos está ayudando mucho y tiene mucho futuro, la verdad. Quedan 10 partidos, o certo é que está precioso ese man a man entre o Racing Vilalbés e a Unión Deportiva Ourense, que este ano, o mellor en comparación con outros anos, ten unha fiabilidade, unha regularidade pois moi seria, o mellor comparado, como digo, con outras tempadas nos que tiveron que acabar xogando o playoff, pero curiosamente, non sei se isto ti cos anos que levas pasouche algunha vez, estando de primeiros, só unha derrota en toda a liga e contra o último clasificado que ademais conseguiu empatarvos e gañarvos. É algo moi curioso realmente. Pues sí, la verdad que curioso, pero bueno, ojalá que sea un partido que nos motivó para poder seguir peleando ahí arriba, ¿no? Y que sea el único. Pero bueno, sabemos que en esos partidos nos equivocamos, que hicimos cosas que no teníamos planificadas, pero bueno, ahora sabemos que estamos arriba, pero creo que el único rival que tenemos somos nosotros mismos. Practicamos toda la semana pensando en el rival y trabajando formas de poder ganar los partidos, pero al fin y al cabo yo sigo pensando que en el fútbol el único rival es uno mismo, así que yo creo que como venimos trabajando con seriedad y con responsabilidad, sabemos que traemos a un equipo atrás muy fuerte que nos viene pisando los talones, pero bueno, nosotros no damos brazo a torcer y confío en mis compañeros, confío en el cuerpo técnico, que seguimos trabajando de la forma que lo estamos haciendo, debería ir todo encaminado.
ti xa xogache evidentemente contra a Unión Deportiva Ourense a tempada pasada. Falaba eu desa regularidade porque ademais de só unha derrota, engañastes en campos como Donoia, onde case ninguén o fixo, tamén na Gándara esta fin de semana, moi fiables no Couto, e sobre todo coido que o que ten o equipo que brillaba outras tempadas a nivel ofensivo e que tiña capacidade de golear moitas veces, pero que quizáis lle faltaba ese oficio de cando non está ben gañar. E este ano, o mellor con perfis como o teu, como de Paul Bueso, pois sí que adquiriu ese oficio, esa veteranía, para incluso cando non está ben ou cando non é quen de gañar, pois polo menos rabuñar un puntiño, e aí estades con 53. Creo que esa é unha das claves que pode ter este ano a Unión Deportiva Ourense. Sí, bueno, aparte de nosotros que somos los más veteranos del equipo, yo creo que también tenemos buenos jugadores. Tenemos a Champions Mediocampo con Parrilla, que son el motor del equipo. Obviamente nosotros confiamos y sabemos que partido a partido siempre vamos a marcar un gol. Y bueno, es cuidar nuestra portería primero, que la verdad que lo estamos haciendo muy bien. Yo siempre digo que el primer defensa del equipo es el delantero, así que arrancamos desde el delantero defendiendo hasta el portero, que la verdad que está haciendo un trabajo espectacular. Y bueno, tenemos muchos jugadores que al final, como te dije antes, ¿no? Estamos trabajando con mucha responsabilidad y sí es que es verdad que tenemos un equipo de jugadores espectacular, estamos siempre de risas, pero a la hora de trabajar trabajamos bien y a la hora de jugar lo hacemos con mucha responsabilidad porque sabemos que detrás del escudo que tenemos hay mucha gente que quiere que el equipo le vaya bien y nos demuestran fin de semana a fin de semana que nos siguen a todos los partidos. Así que tenemos una responsabilidad muy, muy grande y creo que eso nos lleva a que durante la semana hagamos buenos trabajos y en los partidos intentar hacer siempre lo mejor. Iso era o que che ia preguntar un pouco para ti que xa viviche de todo en estadios espectaculares, que xogache diante de moitísima xente, en equipazos tamén. Que tal esa chegada á Unión Deportiva Ourense? Porque aquí en Galicia sempre dignificamos moitísimo a afección que teñen, ese legado do C de Ourense. Non sei se para ti, incluso para ti que xa estás curtido en 1000 batallas, tamén te sorprendeu a afección que ten a Unión Deportiva Ourense. Sí, ya me sorprendió el año pasado cuando llegaron a Bousa, que llegaron 3 buses y Bousa, sí es que es verdad que complejo ahí el campo tiene espacio un poco grande, pero la tribuna es bastante pequeña y me acuerdo que lo llenaron el estadio y ya me sorprendió desde ahí. Y bueno, cuando me tocó que me llamaron para poder ir a Ourense, no lo dudé y llegar al campo como lo tienen. Sabemos que están peleando para que lo puedan reformar mucho mejor y la gente que va partido a partido es como volver a jugar unas cuantas categorías más arriba, así que al final eso, cuando uno está esperando que llegue el fin de semana para poder jugar en el Couto, da mucha motivación, la verdad. Entendo. Facendo tamén un pouco repaso da túa carreira, hai que falar do Celta, ademais a xente no chat tamén está preguntando por aquí, dicía Jatalim, que lembra do Celta da súa época con Iago Aspas, Michu, Joselu, Alex López, Trasorras, Borja Ubiña, Hugo Mallo, case nada. Coido que cando Aspas empezou a subir o primeiro equipo, ti andabas por ali aínda, non? Sí, era Iago, creo que Hugo también. Varios jugadores que estaban subiendo al primer equipo y bueno, fue una temporada que pasé, fueron 6 meses, para mí me pasó muy rápido. Es verdad que tuve una lesión ahí de la rodilla, una bolsitis, que tampoco me dejaba permitir tener minutos, de poder afianzarme físicamente y bueno, me costó, la verdad, te digo, el paso por el Celta no fue el que esperaba, pero bueno, esto es fútbol y después de esa temporada volví a tener minutos y a poder sentirme de nuevo jugador. Gustache este Celta con tanta xuventude, con tanta xente da canteira? Segues a día de hoxe o Celta no día a día un pouco? Sí, lo sigo, la verdad que, mirá, antes cuando mi hijo era pequeño no me dejaba mirar fútbol, pero ahora que es grande, bueno, tiene mañana 11 años, le encanta el fútbol, es fanático, tuvo varios partidos que me hizo ir al Celta, que yo nunca había ido a una tribuna a ver un partido y volví a las tribunas a ver partidos de fútbol con él y bueno, la verdad que se siente bien y el equipo que tiene me gusta mucho. La juventud que viene saliendo del Celta lo hace súper bien y
y eso te demuestra que los chavales vienen pisando fuerte. Mira, falando precisamente de chavales, despois escoitaremos, pero hoxe falaba con Dani Pedrosa, do dianteiro do Boiro, un pouco dese respecto que vos teñen os futbolistas xóvenes hoxe en día cos máis veteráns, porque coido que cada vez o fútbol avanza a máis precocidade, a que a xente destaque antes en canto a nivel de idade, hai xente con 17 anos que xa está en primeira división e marcando goles, etc. Non sei se ti, cando chegas ao vestido da Unión Deportiva Ourense, que tamén ten certo perfil de xuventude, notache que hai aínda ese respecto polos veteráns ou se xa tiran caños no vestiario, o sea, nos adestramentos e xa non respetan quen é Gastón Celerino? Bueno, lo que pasa es que, como te dije antes, ¿no? Al final tenemos un plantel que pide mucho, la verdad. La verdad que la estoy pasando bien este año, es un plantel que está siempre haciendo bromas y eso, pero bueno, el tema futbolístico yo creo que el tema de respeto futbolísticamente se perdió mucho, pero es normal, la vida va cambiando, es la juventud la que está empezando a apretar ahora y eso se respeta y nosotros como grandes tenemos que adaptarnos a ellos y intentar acoplarnos a ser uno más. Es verdad que cuando se pasa un poco de límite hay que ponerle a tibia de sombreiro. Hay que ponérselo, es verdad, pero bueno, pero más que nada de poner los límites son por experiencias propias que uno vivió y que sabemos que el camino no es por ese si queremos conseguir un objetivo. Claro que sí. Sobre todo escoitar tamén moitas veces os veteráns, por moi ben que ti xogues, por moi forte que estés irrumpindo nas categorías que sexan, pois hai que escoitar a xente que leva moito no fútbol e que xa viviu de todo e sabe moito disto. Con Pedrosa tamén falamos de nutrición, falamos de hábitos un pouco para deportistas. Lóxicamente un con 38 anos adquire certas habilidades para dosificarse máis os esforzos nun terreo de xogo, pero non sei, Gastón, ti canto mudache os teus hábitos alimentarios para poder chegar ben físicamente coa idade que tes? Pero bueno, eso se aprende con los años. La verdad que cuando era más joven, que tenía los 19, 20, no, tampoco le prestaba mucha atención, pero la verdad que ayuda mucho el tema de alimentación, el trabajo ciego que se dice, ¿no? El trabajo en casa, el poder recuperarte, el tema de cuidarte, el descanso y todo. La alimentación, bueno, yo llevo con mi mujer desde el 2010, mi mujer es de acá de Vigo, y bueno, a lo largo de mi carrera con los nutricionistas de los clubes y eso, fuimos aprendiendo todas las dietas que nos fueron dando y bueno, ahora mi mujer se encarga de eso, de mantenerme bien físicamente, de saber lo que debo comer y que no, pero hay algo que no me saca, que son los basados y mientras me respete eso, puedo comer hasta pescado. Que non che gusta moito o peixe, non? Non che gusta moito. Por lo que sexa. Dicía sobre todo da nutrición porque tes algún titular en algunha entrevista que decías algo así como estou igual de gordo que cando xogaba no Celta. Creo que foi algo que se falou moito na túa carreira, non? Que cando mellor non entraba a pelotiña, a Gastón cuestionabanlle un pouco o seu compromiso físico, por decirlo de algún xeito. Sí, bueno, al final uno tiene que estar en los zapatos del jugador, ¿no? Bueno, en este caso de la persona. Te lo dije antes que fue un paso muy bueno por el Celta físicamente. Seguramente que no estaba bien, pero era porque no tuve los minutos necesarios por las lesiones que tenía en la rodilla. Y al final vos podés estar bien físicamente, pero si no tenés rodaje, al final te cuesta mucho volver a la rutina de poder jugar, de sentirte bien, de futbolísticamente sentirte rápido, pero fue en plan Basile lo que dije, que estoy igual de gordo, porque es verdad, al final peso lo mismo que pesaba en el 2010, y si vos me ves ahora me decís, joder, estás fino. Sí, estoy fino, pero ¿por qué? Porque estoy entrenando todos los días, porque juego 90, 60, 70 minutos todos los fines de semana, y al final eso te va dejando físicamente bien. Cuando no tenés los minutos y
y te lesionás y al final te sentís lento y no estás bien físicamente. Pero sí que lleva todo un proceso. Yo no solamente me cuido con la alimentación, me cuido con la recuperación. De hecho, ahora tengo la tina de hielo. Sí, señor. Tengo el analista. Son años que uno va aprendiendo y al final todo te ayuda. A mí ahora mismo jugar 90 minutos y no hacer una buena recuperación y de alimento, sé que para el fin de semana no voy a estar listo. Entonces no me sirvió de nada meter goles este fin de semana si para el próximo fin de semana no estoy listo. Tiro cheo a última da clásica, lemos dúas do chat, esa che deixo que haberá que deitaros neno que mañá toca colexio e hai que madrugar, sí. E xa molestamos bastante. Dicías onte na radio que colgarás as botas cando empezas a sentirte menos importante, pero pensando na pregunta clásica que lle facemos a todos os protagonistas para coñeceros un chisco máis fora do fútbol, nun futuro, aínda que sexa nos anos que sexa, Gastón Celerino vai seguir ligado ao fútbol, vai ser adestrador ou noutros aspectos, é algo que xa pensache ou que o tes planeado nun futuro, digamos? Bueno, yo siempre digo, ¿no? Mi mujer dice siempre lo mismo, no, 2 añitos más, y yo llevo así de los 26, así que imagínate. Espero seguir jugando, cuando vea que las cosas y el cuerpo no me responda es cuando tomaré la decisión de dar un paso al costado. De momento me siento bien y hago lo que más me gusta. Y cuando me retire, pues la verdad tengo muchas cosas pensadas, pero de momento no tengo nada definido. Seguramente seguiré ligado al fútbol, pero seguramente con otro trabajo aparte, porque estuve de entrenador en el Bousa de los niños, me gustó, me encantó, la verdad. Pero es verdad que para ser entrenador de niños ir metiéndote un poco en el fútbol no es algo que te ayuda a vivir. Entonces es verdad que tiene que venir acompañado de algo y si no uno se aburre en casa. Mujeres me echa, si no. E as dúas últimas do chat xa rematamos. Dicía Jatalim, ademais da Unión Deportiva Ourense, tivo algunha outra oferta? Veste na segunda federación clavando goles no Couto? Segunda federación no, tuve de tercera división, pero de segunda no, pero tampoco la quería. Ya estaba, como te dije, no, yo me retiré del fútbol profesional, me vine para Vigo a vivir. Estuve un tiempo ahí que no quería saber nada del fútbol, quería estar tranquilo y bueno, me salió la opción de poder jugar en el Rápido. Yo tenía 2 pasos de mi casa y me volvió a gustar, me gustó la liga, me gustó la competencia de tercera y acá estoy compitiendo. Y salió de la Unión Deportiva Ourense y bueno, me lo recomendaron, me dijeron que era un muy buen club y no se equivocaron. Y ahí estoy luchando ahí otro año más y bueno, vamos a ver, esto es paso a paso. Una vez que llegas a esta edad, no sabes lo que puede pasar mañana, así que esperamos que sigan los triunfos y que a ver si sigo otro año más en Ourense y si no, por acá cerca. Sí, señor. E a última xa, di Jatalim tamén, na 2009-2010, cando Gastón estaba no Celta na segunda, ese ano Borja Fernández, o teu adestrador actualmente, xogaba no Valladolid en primeira. Ten algún recordo de ver o seu míster actual naquela época de xogador? No, la verdad que no. Tengo recuerdo porque me han mandado fotos de él, de algunos compañeros de fútbol. Pegaba patadas, pegaba patadas. Non sei se yo recordades a día de hoxe, pero pegaba boas patadas, Sí, de hecho me mandó el otro día pegándole una linda a Óscar Trejo, porque yo hice la inferiores en Boca con Óscar Trejo del Rayo y me mandó un video dándole una patada a Óscar y se reía. Sí, señor. Pero bueno, como tiene que ser. Hombre, claro. Hay veces que hai que ser intenso, por non decir outras palabras. Siempre. Pois Gastón, 1.000.000 de grazas por estar aquí connosco neste 11 Galego 113 de Fica coa Bola. Foi unha conversa maravillosa. A seguir furando redes, a mellor das sortes para non Deportivo Ourense. E nada, que estamos en contacto, que moitas grazas, tío. Bueno, muchísimas gracias. Un abrazo grande a todos por ahí y que tengan buenas noches. Muchas gracias, tío. Hasta luego. Venga, chao. Aí está Gastón Celerino, o protagonista, o xogador exalta da xornada deste 11 galego número 113. Top, top.
top. Remata ladrillos, lavadoras e o que lle poñas e ademais pois unha charla maravillosa con Gastón Celerino. Temos o gimnasio, agora temos que cear, por suposto, el huevo de la abuela. Toca o bazo da xornada, os mellores ovos do mundo no día e no Carrefour dos irmáns Casal de Melide para o mundo. Por certo, xoga no Boimorto, o Boimorto pendurou en redes sociais un reel falando da protagonista que fixo o saque de honra esta fin de semana. Botadelle un ollo, pendurámolo tamén nos en Instagram, un vídeo que doulles ben chulo, é unha historia que paga a pena darlle visibilidade, claro que sí. Así que, o bazo da xornada, el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo, toca o bazo da xornada. Dija Talim que bo fulano e sobre todo moi cercano e humilde para ter unha MLS con Raúl Esena, toda a razón do mundo. O sea, xa viviu de todo e agora recuperando, o sea, a mí o que máis me mola de Gastón é que recuperar o gusanillo polo fútbol xogando na terceira, porque nos que nos mola tanto a terceira e o noso fútbol, que el tamén a base de xogar aí, pois está recuperando eses primeiros anos da súa carreira con todo o que viviu el, pois a min é algo que me mola moito. O bazo da xornada, e o protagonista do bazo da xornada é un dianteiro de Ribadeo, xa fixen spoiler antes, autor dun hat-trick na manciña máis que necesaria do Boiro ante o Polvorín en Barraña. E Dani Pedrosa non pode estar aquí connosco porque agora mesmo o Boiro está adestrando a estas horas, así que tivemos que gravar a entrevista pola tarde, que xa sei que é algo que non lle gusta moito a Jatalim, que prefire poder preguntar aquí no chat, pero bueno, ás veces as circunstancias dos directos pois teñen estas cousas, así que deixo vos coa entrevista con Dani Pedrosa. Escoitade porque conta cousas interesantes, ademais xa sabedes, en Non Vale Furar, que por certo xe levo o Suadoiro, pois estivo con eles tamén, falou do seu papel como nutricionista do Depor, o ano do ascenso, bueno, comentamos moitas cousas, así que deixo vos coa entrevista con Dani Pedrosa. Dani Pedrosa, que tal? Moi boas noites. Boas noites, que tal? Todo ben ou que? Contento? Todo ben, aquí andamos. Primeiro de todo, antes de empezar xa de meternos máis en profundidade, esta entrevista, evidentemente, o bazo da xornada está patrocinada por el huevo de la abuela. Como nutricionista profesional, sempre preguntamos aos xogadores cantos ovos comen. Quero que me fales un pouco do ovo como alimento, non? Do ovo como para un deportista de alto rendemento, canto de bo é, porque proteína ten bastante, non? Pois claro que bo, é unha moi boa opción a nivel proteico, a proteína clave, a proteína, bueno, a idónea, a un pouco a que a proteína canon, por así decilo, e bueno, si que é unha miña dieta, pois ovos ainda como bastante. E por seguir rompendo así un pouco o xeo, en Fica coa bola, pois a ver, non imos enganar a ninguén, temos fama así de festeiros, de que nos mola bastante a troula. Coido que o tema de tomarlle unhas cañas, ese tipo de cousas a nivel nutricional non é o máis recomendable. Falase moito tamén, claro, pasarache moitas veces, futbolistas novos que no seu día a día teñen que renunciar a moitos plans sociais que están, queiras ou non, relacionados con tomar precisamente unhas cañas ou uns viños por aí para poder chegar a onde queren chegar moitos, que é o fútbol profesional. Sí, está claro que, bueno, cando estás en categorías, bueno, que xa exixen certa profesión, bueno, ser certo, bueno, deportista profesional, por así decilo, pois sí que bueno, que hai certas cousas que hai que deixar ou apartar a un lado para ese mes de vacacións que se teñen ou que temos neste caso. E bueno, sí que bueno, pois agora, por exemplo, cos carnavais, pois seguramente moitos futbolistas pois tiveron que deixaron aparte a festa para centrarse na xornada. Eu é do que máis valoro, eso ten un mérito tremendo. o de renunciar ao carnaval para poder chegar aí e estar ben físicamente pro partido, en serio, para min é un sacrificio tremendo. Dende 11 galego número 9 sen entrar, concretamente dende o 26 de outubro do 2021, coido que un pouco inxustos sí que fomos, non? Tes marcado goles, tes feito partidos como para entrar algo despois tamén. Dígame, seguramente que sí, pero bueno, a verdade é que hai moito nivel nos 11 que facedes, bueno, é complicado, sí que bueno, que hai unha temporada na que estaba bastante, pero bueno,
intentaremos volver a esos 11. Sí, a ver, quedan 10 partidos desta tempada, pero bueno, tenemos en conta a Dani Pedrosa, sempre o temos en conta, pero como ti dis, pois hai moito que destacar e ás veces é complicado. Falando xa do partido, dende 1 de decembro sen gañar en Barraña, co que significa pro Boiro xogar como local, coa vosa xente, etc. Pero que ademais, o teu gol de penalti, que é o primeiro do partido, era tamén o primeiro gol en Barraña dende ese 1 de decembro no que lle gañades 3-0 ao Valladares, ou seja, que unha vitoria, unha necesidade tremenda, había ansiedade xa por gañar como local no Boiro. Sí, máis que ansiedade, bueno, de momento non tiñamos esa presión, pero bueno, sí que marcamos o partido como unha final, porque bueno, creo que por abaixo as cousas están moi apretadas. Estábamos véndonos aí nunha situación que aínda que non entráramos no descenso directo, pois, bueno, cos posibles arrastres que pode haber da segunda federación, pois, bueno, estás aí nunha situación na que, bueno, é complicado estar, na que pasan as semanas, sigues te vendo, e creo que, bueno, unha victoria como a de onte, pois nos pode vir moi ben. Imos ver un pouco aí o teu hat-trick, os 3 goles que marcache en Barraña. Subiunos a conta, por certo, de Cidade de Boiro. Eu vinos nas túas historias e roubellos a eles, así que, bueno, ímolos ver aí un pouco por riba, ímolos comentando. Este o primeiro dende o punto de penalti, case a para Jorge Candal, Tiveche que axustar bastante porque adivinou o lado. Sí, a verdade que, bueno, tirouse ben, pero, bueno, penaltis así lanzados abaixo, bueno, non ia moi forte, pero sí que bastante axustado, creo que, bueno, era complicado, pero, bueno, por sorte, pois non a chegou a tocar e foi gol. Por sorte non, home, date mérito, que está ben axustado o penalti. Está ben. E os outros dous, dende o perfil máis esquerdo, digamos, non? Un pouco posto tamén nesa banda máis esquerda, non tanto de referencia onde coido que estaba Sila, e sobre todo neste segundo, que para min é o mellor, fase un pouco de Messi con Boateng, queda aí o defensor do Polvorín coa cadeira para outro lado. Parecido, algo que ao final casi que non quero tirar, que sí que vexo a Sila aí para darlle o pase, bueno, pois bota aí un pouco mal o balón e acaba indo para dentro directamente, pero bueno, sí que a xogada, bueno, aí sí que me encontro cómodo nese, bueno, entrando aí dende a banda esquerda con espacios e, bueno, creo que é un gol, bueno, que clásico meu, por así decirlo. Clásico de Dani Pedrosa, pero de Sila, a ver, ti dices que igual ya querías poñer, intentou robarcha, hai que ser sinceros, intentou meterlle a punteira aí. Bueno, ten esa alma de dianteiro que nos ven moi ben e que bueno, que se non o marcara eu, pois xa estaba el preparado para empurrala. O que sí, foi un hat-trick en 27 minutos. Non sei se levas conta, rexistro dese tipo de cousas, pero debe ser un dos máis rápidos da túa carreira. Un dos máis rápidos e un dos poucos que marquei, así que non había moita competencia, por así decirlo. Pero bueno, sí que, bueno, o partido deuse moi ben dende o principio, creo que deixamos que tiveran o balón, que bueno, que se abriran un pouco co balón, que se sentiran cómodos para roubar e transitar, e creo que, bueno, que en 15 minutos íbamos xa 2-0, eso tamén pois facilita moito. Aí está. 11 goles leva xa este ano, a 4 do Pichichi, que curiosamente é Rodri Parafita. Se a nosa web de referencia, que é lapreferente.com, non está errada, estás a 1 dos 12 que marcache co Cerceda na segunda B e a 3 do teu récord, que foi aquela tempada co Racing Vilalbés cando marcache 14 na 21-22. Home, quedando 10 partidos, coido que non. Ademais houve aí medio lesións, pero agora enganchas con este hat-trick. Home, haberá que superar os 14, non? Bueno, iremos a por eles. Sí que creo que o ano ese dos 14 goles en Vilalba non levaba tanta cantidade chegando a esta xornada, pero bueno, nunca se sabe. Ao final sempre pode haber lesións, sancións, partidos un pouco máis complicados e bueno, hai que ir con os goles xa feitos antes dos últimos partidos. Ainda así, relacionando tamén un pouco co de que non entraras dende 11, sabe Dios canto, xa tiña aí apuntado, xa non me acordo nin cal fora. Creo que a veces, e nós somos os primeiros que somos inxustos con iso, valórase pouco nun dianteiro cando non molla ese traballo escuro, ese baixar a bola, ese xogar de costas, ese máis perfil Borja Iglesias, o perfil Benzema, que tanto se fala, que parece que ese un dianteiro non marca goles, non fixo bo partido. Creo que tamén a ti iso foi algo que no teu
no teu día a día, nos teus anos como futbolista, foiche lastrando un pouco a nivel estadístico ou a nivel do que se fala a xente, non? Sí, ao final eu tampouco me considero un dianteiro rematador, creo que bueno, que fago moitas máis cousas, baixar balóns, baixar a recibir, dar asistencias. Bueno, cada un ten a súa forma de xogar, sí que é verdade que pois seguramente na miña traxectoria me puido penalizar ou non facer tantos goles todos os anos, pero bueno, tampouco me é algo que mal non foi, quero dicir, está ben. Non é algo que me faga sentir mal nen preocupado, ao final eu disfruto de como xogo e a miña forma de ver o fútbol é máis que agradecido. Entendo que pro vestiario tamén un pouco liberación, non? Daquela vitoria contra o Valladares 3-0, que foi a última en Barraña, estaba Cardeñosa daquela, logo chega José Tizón, sobre todo porque, como ti ben dicías tamén, a segunda federación está collendo uns tintes peligrosos en canto ao descenso e o cuarto pola cola na terceira, dende logo tranquilo non pode estar. Sí, creo que, bueno, a segunda federación é unha categoría que para min non está moi ben diseñada, ao final hai moi poucos equipos, hai moitos... Todos se xogan algo, que non se xoga ascender, xogase descender, as últimas 5 xornadas non sabes o que vai pasar, e ao final, pois, para nós en terceira o poder, bueno, estar nunha situación cómoda, que non estar pendente dos arrastres, pois vai nos dar esa tranquilidade, ou pode nos dar esa tranquilidade que... Bueno, que seguramente nos faga xogar mellor, competir mellor, porque sí que, bueno, é certo que o equipo non creía que iba a estar nesta situación, pero bueno, ao final tócache estar aí e van pasando os partidos, vas vendo que sigues abaixo e que vas a ter que loitar por un obxectivo que seguramente non era o marcado por nós a principio de tempada, e bueno, pois... o poder sumar agora unha victoria como a de onte, pois seguramente nos dé confianza para ir ao próximo fin de semana a Betanzos e intentar conseguir unha racha de 2 victorias que só fixamos unha vez na tempada. Levanto a man en tono mea culpa, puxen o boiro de equipo revelación esta tempada, así que se hai algo que botarme en cara a min. Volvendo ao tema da clasificación, quedan 6 partidos na casa, 4 fora, 2 desprazamentos, 3 dos 4 son ante rivais directos, Arteixo, Betanzos e Valladares. Factor Barraña, pero home, sobre todo rabuñar tamén, se non se pode sumar de 3, polo menos un puntiño ante eses rivais directos cando saídes de Barraña. Sí, ao final, bueno, creo que en Barraña tiñamos moitas esperanzas, ao final o ambiente que hai sempre que se vive en Barraña é espectacular, é sempre complicado para os equipos rivais, pero sí que é verdade que nos primeiros partidos en Barraña quizás nos equivocamos moito, o terreo de xogo non estaba nas mellores condicións para xogar ao que queríamos xogar, e ao final, por moitos erros, pois metíanse eles no partido, puñanse por diante e non tiñamos tampouco esa personalidade para poder remontar os partidos. E que é verdade que en moitos partidos chegamos a ter uns últimos minutos de asedio, de poder conseguir victorias ou algún empate en situacións que íbamos perdendo, pero non dábamos. Entonces creo que con a vitoria de onte, xogando, bueno, un fútbol un pouco máis práctico, xogando un pouco máis directo, esperando para roubar e transitar, creo que estivemos cómodos. Al final tamén, bueno, que ir gañando 2-0 no minuto 15, pues dache esa tranquilidade de que as cousas están a facer ben. E bueno, creo que temos que tirar por aí, tanto nos partidos de casa como fora, sabendo que quédanos un calendario contra rivais directos, que é o que vai marcar o poder permanecer na terceira ref. Ti que estiveche na de Ourense, tamén no Racing Vilalbés, se te tes que mollar ascenso directo, a quen ves máis fiable? Porque sí que é certo que nos valoramos moito este ano da de Ourense, que sempre foi un equipo moi atractivo ofensivamente, que sempre tiña partidos de dominar e de golear moitas veces, pero este ano coido que o máis... Logo imos estar con Gastón Celerino, tamén yo preguntaremos a él, pero coido que este ano, incluso cando non está ben ou non está tan brillante, é quen de sacar con oficios partidos, e iso é madeira de campeón, pero Racing Vilalbés ten algo parecido tamén, entón non sei ti como ves. Sí, quizás eu vexo un pouco máis, bueno, mellor plantilla ou un equipo un pouco máis formado, un equipo máis feito para gañar a Liga, o
Ourense, a Audo. A min recórdame un pouco a plantilla que tiñamos o ano pasado no Bergantiño, nosotros, conseguimos o ascenso, ao final, pois eso, unha plantilla que bueno, como pasou ante Naudo, que Gastón quizás non está xogando todo o que debería de xogar, e chega ali en Valladares, que é un campo pois feito para esos centros remates, e marca 3 goles, e quizás no próximo partido na casa Borja opta por poñer a outro tipo de dianteiro e tamén lle sabe. Creo que o Vilalbés, sendo un gran equipo, non ten esa plantilla tan amplia con tantos recursos, porque ao final, bueno, tamén é un pouco máis limitado seguramente a nivel de presuposto. Pero bueno, eu creo que van a ter unha pelexa ata o final. Tamén creo que a Sarriana vai andar por aí, porque creo que son o equipo que mellor xoga o fútbol que a mí me gusta ver e xogar, e creo que, bueno, que entre os tres van facer unha loita bastante dura ata as últimas xornadas. Tiranche un pouco os Vilariño, eu creo. Bueno, ao final a min gústame como xogan, coñezo a moitos xogadores dali, creo que están nunha situación que lles ven moi ben, na que se sinten moi cómodos, arriba teñen moito talento. Seguramente pois este ano se reforzaron atrás con xogadores importantes da categoría. Non sei se lles vai a dar para estar pelexando con esos dos equipos que parece que están moi serios, porque quizáis nalgún partido, bueno, teñen o seu hándicap do campo que tampouco lles beneficia moito, en algún partido deses quizáis perdan puntos que non lles vai a dar para loitar polo campeonato. Pero seguramente que disfruten moito xogando como xogan. Tiña por aquí Antón apuntado, que non pode estar hoxe connosco, mándache unha aperta porque está nos Estados Unidos aí un pouco descansando a cabeza, que tamén lle mete moita tralla. Tiña por aquí apuntado: tivo a súa época algo vinagre Dani Pedrosa, en Somozas, Cerceda e Valladolid promesas con algunha que outra expulsión. Eras un tipo quente que pouco a pouco foi madurando e calmándose a nivel protestas? Sí, creo que ao final cando eres xoven tes ese ímpetu, iba todos os balóns quizás moitas veces con forza desmedida, de pico tamén pois ia un pouco, quente, e ao final ves que non sacas beneficio de todo iso, que é mellor estar tranquilo, ao final pois as miñas 6, 7 amarillas todos os anos as sigo tendo, pero non como no ano do Cerceda, que aínda mo recordan todos os anos, e toda a xente que xogou comigo que estivo naquel Cerceda mo recorda casi como récord histórico da categoría. E pagabas daquelas os cartóns ou non? Ese ano quedache pobre ese ano. Non recordo, pero seguramente os que foran por piar demais, sí. Os outros non. Sí, señor. Claro, falando tamén de cartóns, a nivel estar no día a día do Depor como nutricionista profesional, ti tamén vives o Depor como propio a nivel dos resultados, cando hai unha decisión do colexiado tamén no banquiño, era falta. Cartón aínda non biche como nutricionista. No, porque ao final, por tema de seguir ligado ao fútbol, non viaxo fora, nos partidos de casa se me coincide, pois tampouco vou, por eso tampouco estou no banquillo, xusto estou no banquillo auxiliar e intento estar calmado. Vívese peor estando desde fora que dende dentro, pero tampouco eso, xa se vive con máis tranquilidade, porque é o que che digo, non sacas beneficio ningún. Non podes intervir, pero, home, sí que é certo que estás vivindo cousas espectaculares co Depor, o do ano do ascenso foi tremendo. Tiña aquí unha cousa, a min gústame moito as declaracións de Luisito cando fala da mochila, dos 300 gramos de máis que o mellor nas disputas, pois nun fútbol evidentemente cada vez máis profesionalizado, o xogador busca dar esa pequeniña diferencia entre que sexa coa mochila de Luisito, que se fai meme, pero que realmente sí que é un pouco así a nivel fútbol profesional. Claro, canto se sinte parte do ascenso do Depor, do regreso do Depor a segunda, un nutricionista como Dani Pedrosa? Canto se dá a sí mesmo o mérito de que os xogadores chegaran a ese rendemento? A ver, mérito ao final creo que compartido, creo que temos un corpo médico, uns preparadores físicos, uns traballadores espectaculares ali no Depor, cada un intentamos poñer o noso graniño de arena.
Sí que, bueno, hai xogadores que seguramente necesiten máis un profesional que outro, e ao final pois estamos ali para mellorar as súas condicións, para que estén nas óptimas condicións para poder loitar polo deportivo, por quedar na mellor posición posible. E ao final, pois eso, que di Luisito, dito como di Luisito, pois parece que é un comentario como, de barra de bar, por así decirlo, pero, a súa razón ten, obviamente no fútbol profesional, pois agora mesmo hai que coidar o mínimo detalle, non é o mesmo estar nunhas condicións de unha masa grasa non óptima, e ao final eso notas en cada disputa, cada salto aéreo, cada sprint, cada momento de recuperación, que seguramente pois hai que estar cando estás nas túas mellores condicións, daste conta que o importante que é. Xa non quedan futbolistas con barriga e tampouco que fumen antes dos partidos. Como cambiou o conto dai uns anos ata agora, tremendo. Sí, porque ao final agora mesmo no fútbol está todo moi medido, está todo todo lévase todo moi ao científico, moitos datos. Eso ao final todos os profesionais que estamos ali no día a día dámonos conta de que calquer cambio, por moi pequeno que sexa, pois se nota ao final a gran escala no día a día. Teño 3 curiosidades sobre nutrición, se son moi pesado podes pasar delas, non hai problema ningún, pero a primeira, a que saben eses xeles milagreiros que toman os xogadores? Porque a min dixéronme que a rayos primeiro e a pepino pocho despois. Sí, a verdade é que non é algo moi agradable, si que ten ese toque a vinagre gracias a eso tamén fai que o sistema nervioso pois faga que pare ese calambre, que poidas aguantar 10-15 minutos máis. Pero xa che digo eu que desfrutar non se desfruta tomando eso. Non é un xeado, dende logo. Non, verdade que non. A segunda, canto se apoian en ti os compañeiros do Boiro, do que poden tomar ou do que precisan para recuperar antes, canto che consultan a nivel consellos, canto che piden consellos? A ver, algún sí que, sobre todo os que están empezando, que levan pouco tempo no mundo do fútbol e que queren seguir crecendo, sí que, algunha pregunta sí que fan e sempre intentan, pois eso, mellorar a súa recuperación, mellorar a súa composición corporal, e xa dende o corpo técnico tamén moitas veces, pois, algún consello para este tipo de xogadores que queren seguir medrando, pois se poidan ver beneficiados. E terceiro, canto che sai a tía de formación profesional? É dicir, sen que che pregunten cantas veces eres tío que lle dis, oye tío, mellor non fagas isto, fai isto que che vai ir mellor, va a rendir mellor, etcétera. Non intento, non me gusta moitas veces eu cando estou no Boiro síntome futbolista, é como tamén o meu momento un pouco de limpar a cabeza, paso, bastantes horas en Abegondo pola mañá, falando todo o rato de nutrición, sendo pesado coa nutrición. Entonces tampouco cando chego a Boiro quero falar moito do tema, pero sí que cando ves algunha cousa ves que o xogador pois ten esas gañas de mellorar, pois sempre se intenta botar unha man. Coido que xa respondeche algo na entrevista cos amigos de Non Vale Furar, que por certo hoxe levo a súa sudadeira, sobre esa incompatibilidade moitas veces de adestrar pola mañá, que é algo que cando máis profesional é o equipo pois é máis habitual. A nivel futbolístico, a nivel individual, se Dani Pedrosa non tivese a exixencia de ser nutricionista profesional, probablemente o ano pasado, despois do ascenso co Bergan, segunda federación ou polo menos un terceira, que evidentemente o obxectivo do Boiro, eu fun o primeiro que o puxe máis arriba, pois era estar máis arriba, pero quizáis un proxecto máis ambicioso a nivel terceira ou segunda federación, quizáis sí que terías apostado por el, ou non? Sí, a ver, ao final eu co Bergantiños tiña contrato en caso de ascenso, pero sí que fui moi claro co Bergantiños neste aspecto, ao
final, se puña nunha balanza o fútbol e a nutrición, creo que véxome con máis futuro e que estou nun proxecto como Depor que é increíble, que seguramente vai ir para arriba e que será o Depor que foi fai moitos anos. Entonces, véndome nesa tesitura e que no fútbol pois xa había estado nesa categoría e que tampouco era algo que me puñera nunha ilusión tremenda, pois creo que a decisión que tomei é a correcta. Seguramente pois sí que me daría para estar de momento na segunda red. E ao final, pois é iso, cando máis profesional xogas, os adestramentos solen ser pola mañá, entonces, pois non era compatible. E xa por ir rematando, nesa mesma entrevista cos amigos de Non Vale Furar, comentas moito eses primeiros anos teus co Lugo, eses debut no fútbol profesional, que estabas nervioso naquela época, e claro, eu agora penso ti dende outro prisma, dende outro punto de vista, vendo os Mella, Jeremai, o propio Diego Gómez, que agora volve, ten que xogar diante de 20.000 persoas, que se lle nota ese descaro que o mellor noutras épocas ou noutro fútbol que quizáis lle daban menos relevancia por etapas en equipos diferentes, vemos o Celta agora coa primeira división, coido que ese descaro dos rapaces xa non me quero poñer nin en Lamine Yamal porque ese é o caso máis da precocidade no fútbol máis evidente, pero sí que é certo que o fútbol coido que vai avanzando tamén para que eses xogadores novos teñan a capacidade de non poñerse nerviosos ante situacións dese tipo que o mellor hai uns anos sí que eran máis habituais. Sí, eu creo que tamén é algo que está cambiando no tempo. Creo que agora mesmo, pois eso, os chavales xoves son un pouco máis cara duras do que éramos nós fai uns anos. Eu recordo, pois eso, estar nun vestiario, con xogadores importantes de segunda división que viñan de ser moi importantes noutros clubes, de ser historia no Lugo. Ao final ti entrabas ali un pouco de puntillas e a ver que pasaba. Agora mesmo, pois, que ves a estos rapaces de 17, 16 anos que pouco máis a veces mandan calar. Entonces, creo que ten as súas ventaxas, ten os seus inconvenientes, moitas veces tamén, van de frente, non se dan conta de certas cousas, pero a hora de xogar o fútbol, pois ese desparpaxo, pois sí que lles beneficia e que fan que sexan xogadores dun nivel tremendo. Hai que escoitar os que levan máis tempo, pero un caño no adestramento como sinal de eu voume atrever a facer o que sexa, iso está ben, iso é maxia. Sí, claro, ao final o idóneo sería que tamén tiveran ese momento para escoitar a xente un pouco máis veterán, que seguramente pois dentro dunhos anos tamén se den conta de que a veces hai que escoitar ou a veces tamén te das ti conta de que cometiche certo erro e xa o cambias. Son xente eso, que Mella, Jeremai, Diego que teñen 20 anos, que teñen toda a carreira por diante, que se van dar conta que se teñen que pegar contra a mesma pedra 5 ou 6 veces, porque iso tamén é o que lles fai que no minuto 90 tire un caño na súa propia área. Entón, creo que non todo está ben feito por eles, pero sí que esa falta de moitas veces de pensar, pois lles fai facer cousas que son doutra categoría. Dúas últimas. O Depor está po playoff ou non? Oxalá, pero ao final creo que o importante é sacar os 50 puntos canto antes. Creo que ese debería de ser o obxectivo. Despois, pois, se sacas os 50 nestes 3 próximos partidos, pois podes mirar para máis arriba, pero creo que todo que sexa mirar agora para o playoff creo que equivocarse, porque creo que o Depor necesita ir partido a partido. Final sí que é un club histórico, pero acabamos de ascender, hai que ir facendo as cousas ben. O proxecto creo que está claro que vai crecer porque se ve. Entonces, hai que ir partido a partido e por lo menos non dar un paso atrás este ano.
E a última é a clásica que lla facemos a todos os protagonistas por coñecelos un chisquiño máis fora do fútbol. Que pasa? Que no teu caso xa te coñecemos fora do fútbol, porque o teu chollo como profesional, como nutricionista profesional, pois xa o temos máis que preguntado. De feito, insistín bastante porque é algo que me interesa a nivel persoal. Así que preguntarche por algún hobby ou algo que non contaras así habitualmente. Eu que sei, colecciono pedras de, sabes, de minerais ou algo así, algo que non sexa moi habitual que queiras contar aquí en Fica coa Bola. No, ao final o tempo que teño de descanso, cando traballas no mundo do fútbol, creo que o descanso é un pouco raro, porque non estamos acostumados a esos traballos de luns a venres, 8 horas. Ahora, pois, quizáis pois hai unha semana que sábado e domingo paso traballando pola mañá e pola tarde pois teño que ir a xogar co Boiro, entón, pois todos eses momentos que teño un pouco de descanso, por así dicilo, gústame disfrutar con a familia, os amigos, a miña moza, e poucos plans teño máis que ese, que, bueno, nos meses no mes que podemos ter de vacacións, pois, descansar, viaxar e de vez en cando practicar algún outro deporte que non teño tempo habitualmente. Pádel. Por exemplo, pádel, o ciclismo gústame tamén moito, é un pouco de todo. Sí, señor. Pois, Dani, 1 millón que estiveras aquí connosco neste 11 galego número 113. A mellor das sortes, evidentemente, pro Boiro, a superar os 14 goles, que quedando 10 partidos e levando 11, estás aí a tiro de pedra. Así que a mellor das sortes e unha aperta moi forte. Pois moitas gracias, e unha aperta tamén para ti, bueno, moitas grazas por todo o labor que facedes polo fútbol galego e por seguir dándolle voz a todo isto. Moitas grazas, tío. Gracias. Sí, señor, qué grande Dani Pedrosa. Dicía por aquí Jatalim, a ver cando se fai unha charla nutricional Copa e Dani Pedrosa. Ollo, hai que xuntalos, Ademais un estivo no Celta, outro está agora no Depor. Non sería unha mala conversa, A min interésame o tema da nutrición, e como repetimos durante a conversa bastantes veces, coido que cada vez é algo máis que máis se ten en conta no fútbol máis profesional, evidentemente, máis alá do meme da mochila de Luisito, que tamén está gracioso. Temos o Bazo, temos xogadores alta da xornada. Toca coñecer o resto dos protagonistas deste 11 galego número 113, comezando pola portería, onde temos a segunda aparición de Adri Tielas, do Cultural Areas. O certo é que é un tipo con confianza en si mesmo. Cando entrou a primeira vez no 11 galego dixo: ollo con nós, que imos ir para arriba. Non, o tempo está lle dando a razón. O certo é que o tempo está lle dando a razón nun partido moi igualado. O filial de Sergio Moreira tivo moitas ocasións, pero o Cultural Areas pois foi quen de vencer na lomba por 2-0 cos goles de Marcos Alonso e de Víctor Vázquez. E temos pois algunhas das paradas que fixo Adri Tielas, como sempre grazas a TV.gal, que ten aí os vídeos. Esta primeira, sobre todo, xa con 1-0, minuto 80, toca xusto para evitar que chegue goce do Pontevedra B. Aí o temos con esa palmeada, non? Un pouco que evita que chegue o dianteiro do Pontevedra. Dende que chegou Adri Tielas, mira esta, de reflexos totais, que lle pilla aí un pouco a pé cambiado, e como saca a man para evitar o tanto do Pontevedra B. Sobre todo, tivo moitas ocasións o Pontevedra B no primeiro tempo. Tamén algunha Cultural Areas se acaba gañando por 2-0 nos minutos finais. A min gustoume moito o dianteiro do Arousa, Vais Golazo. Supoño que te refires, Iván, a Rivera, que marcou 2 goles para o empate a 3 contra o Atlético Arteixo. Fixo bo partido. Agora estamos aquí con Adri Tielas, que dende que chegou o Cultural Areas 0 derrotas, levan sen perder os de Yago Yao dende o 22 de decembro, que se di cedo. Así que ollo, porque sí que está cumprindo coa súa palabra, está dando guerra ao Cultural Areas, como nos dixera cando entrara por primeira vez nun 11 galego. Aquí temos outra vez esa parada, esa man que evita a chegada do dianteiro do Pontevedra B. O Pontevedra B que queda con 34 puntos, e a Cultural Areas que segue instalada nos postos de playoff, 41, ten un punto por riba do Xuventude Cambados, do que tamén hai que falar porque leva unha xeira tremenda e gañou esta fin de semana pola mínima ante o Xuvenil de Ponteareas.
Moi ben, a verdad que moi ben Adri Tielas que pon esta segunda aparición. Lateral dereito, este 11 vai de míticos, vai de clásicos do noso fútbol, porque lateral dereito xoga Jesús Varela do Moaña. Ollo, aí o tes, a Jesús Varela, que mítico, campeón galego UEFA, un auténtico fenómeno bo de Jesús Varela. No Iago Aspas Juncal, co saque de honra das presidentas de Moaña e Choco, Estela Santomé e Virginia Rincón, o cadro moañés superou con claridade o Choco por 4-0, cun recital do canteirán Breixo, que entrou dende o banco e marcou 2 goles, pero, iso sí, hai que dicilo, con outro partidazo. Os seus 38 anos, 38 castañas e segue deixando recitais, o lateral dereito vigués que puxo 2 carameliños, regalou 2 asistencias para os seus, e evidentemente tiña que estar neste 11 galego número 113, que ademais está un pouco reivindicando, non, as figuras como a de Jesús Varela, como a de Gastón Celerino, que son importantísimas nun vestiario e que sen dúbida axudan moito e axudou moito Jesús Varela o triunfo con claridade do Moaña esta fin de semana. Un Moaña que na preferente sur queda 13º con 31 puntos. O certo é que é unha victoria que vale dobre, non? Porque o Choco tamén é rival directo nesa pelexa por evitar o descenso. Berín 23, que por certo hoxe trocou de adestrador. E tamén hai que falar do Coruxo, por certo, que tamén anunciaron os compañeros do contraataque que non continúa David de Dios, é algo que hai que analizar, a ver quen é o substituto polo que apostan os do Bao. O Berín trocou a Miguel Sotelo por Vítor Pereira no banco do Berín, e o Moaña que está con 31 puntos, agora mesmo 8 por riba desa cuarta posición de descenso que ocupa o Berín, e 5 por riba do Choco, que foi precisamente o seu rival esta fin de semana cun recital do mítico, do clásico Jesús Varela. E precisamente de Jesús Varela pasamos a un xogador do seu ex equipo, que o que fixo esta fin de semana o certo é que pa ter moi en conta. Central dereito, 11 galego 113, Abel Martínez Tuno do Alondras. Sí, señor, tremendo o que fixo bo de Abel esta fin de semana. Segue coa frechiña cara arriba o Alondras, venceu nos carrís por un caeu de Dios. Gustavo Falqué apretou o botón roxo e saltou polos aires. A ver, o certo é que está delicada a situación na segunda federación. Agora falamos do Alondras, pero na segunda federación está complicado o tema, o Compos que xa, chegou Luisito, pero segue instalado nos postos de descenso, o Coruxo que está xusto un posto por riba desa posición de play-out, e a dinámica era moi negativa. Ata certo punto enténdese, non? Que haxa un troco no banco para intentar reverter un pouco a situación, trocar a dinámica, algo que pasa sempre no mundo do fútbol. Probablemente non se xa unha cuestión só de David de Dios, hai moitísimos factores que influen, como pasa case sempre, o 90% das veces que hai un troco adestrador, pero Josito Gómez, como está a peña do chat? Que pasa, Josito? Como andas? Todo ben? Que tal de tempo en Zamora? Está ben o tempo ou non? Estábamos falando do Alondras, que segue coa frechiña cara arriba, venceu nos carrís por 1-2 con 2 tantos do seu capitán, de Tuno, que non sei cantos goles marcara, non sei se algunha vez marcou unha dupla de tantos na súa carreira, pero o certo é que son 2 goles espectaculares. Tedes o resumo no en xogo, podedes velos aí. O primeiro é unha acción maravillosa de Fran pola dereita, e como xira o pescozo, Abel, para chuzala para dentro, pero que o segundo é un auténtico chirlo. Despois xusto do empate do Barbadas, falta de Yelko, cae a bola na frontal, porfía como un xabarín, e dende o chan, cruza por toda a escadra, un animalado de Abel, evidentemente merecidísima aparición neste 11 galego, e Alondras que segue aí meténdolle presión ao Arousa, que empatou ante Orteixo con 9 futbolistas, rematou o Arousa, pero acabou sumando un puntiño, por tanto está con 40, o Alondras que leva unha moi boa xeira e leva 13 puntos dos últimos 15 posíveis, está con 39 a un só puntiño desa quinta posición de playoff, 37 o Noia, que empatou a 3 contra o Gran Peña, e 33 o Polvorín, que perdeu contra o Boiro. Así que, evidentemente quedan de xornadas, poden pasar moitas cousas aínda, pero agora mesmo perseguidores por entrar en playoff, Alondras e Noia perseguindo a Arousa Estradense, e algo máis arriba tamén a Sarriana, que empatou a uns, se non me trabuco, na grela ante o Silva. Josito di, chove feels home. Síntese como en Galicia. Alégrome, unha aperta forte, querido amigo. Jatalim, Coruxo Compos esta finde. Imagino que Antón seguirá de ruta por Estados Unidos e non irá ao Bao.
Se estivese aquí diríame conto chas cousas e nunca te acordas, tío, pero non me acordo, non sei cando volve Antón Vieites. Sei que está varios días, ou seja, que probablemente a fin de semana tampouco chegue, pero non sei cando volve, así que non o sei. De verdade, Pedrosa non vos dixo quen foi realmente o MVP do partido, unha aperta. seguramente outro. Isto é como todo, pero ao final que falla mosca esta aí. Nos deixámonos levar polas estadísticas. Ao final non sempre quedamos co que falla parada, co que marca o gol, co que dá asistencia, somos así de inxustos, en fin, uns capullos. Aí está, Abel Martínez neste 11 galego 113 con dous auténticos golazos na vitoria do Londras nos Carrís. E o seu carón central, que lle dixen que ia entrar de lateral esquerdo, pero finalmente central, Jaime Urbano do Miño, ollo co Miño, porque volveu a senda da vitoria, volveu o camiño da vitoria, logo dunha mala xeira, venceu por 3-0 o Santirso en Gallamonde na preferente norte, e o defensor Ferrolán, que tivo un papel destacadísimo na vitoria, sendo un baluarte defensivo para evitar o perigo dos de Fabio Rodríguez, e sobre todo porque anotou este gol dende o saque de Curruncho, balón que vai chovido o segundo pau, e como lle mete a testa entra como un auténtico xabarín. É un futbolista que levaba sen xogar na tempada 21 a 22 co Val e que recuperou para a causa, e de que xeito, só hai que ver como entra a rematar Mario David neste Miño do que xa falamos en moitas ocasións, que é unha das revelacións na preferente norte, probablemente un dos equipos que a nivel Ferrolterra pois está ofrecendo mellor rendemento esta tempada, porque hoxe lía o amigo el analista en Instagram que facendo repaso de Ferrolterra, o certo é que non están indo ben as cousas para os equipos desa zona este ano en case ningunha categoría, así que o Miño pois é un pouco a excepción que confirma esa regra, que está con 41 puntos, meteuse o Lalín en playoff con esa terceira vitoria consecutiva e cunha dupla de Manu Vilariño, pero o Miño aí está, racha cunha xeira de 4 derrotas consecutivas, 41 puntos empatado co Lalín e aún do Cidade Ribeira, que perdeu ante o Lemos. Agora o comentaremos porque o protagonista do Lemos é quen pecha a defensa. Aí está o Miño con 41 puntos a 4 do Sigüeiro, perdeu o Negreira ante o Val, que quere sair deses postos complicados, precisamente falando de equipos ferrolterráns, pois o Val que leva 4 partidos, os últimos 4 espectaculares, e foi quen de gañar o Negreira, que non perdía partido dende 8 de decembro, tremenda xeira que levaba o Negreira, e o Montañeiros que empatou sen goles, pero aínda así ante o Paio Saco, pero aínda así pois, colle un puntiño máis de vantaxe respecto do Negreira. Aí temos o Miño de Jaime Urbano que entrou neste 11 galego. A ver, Jatalim, aquí somos uns tribuneros do carallo. Iván Pucas, estive mirando a Ribadumia o perder este finde, creo que xa queda fora de xogar playoff, non, iba con neve ese balón. O Ribadumia na primeira futgal non o teño claro, Iván, a verdad que non o teño claro. O Lemos ainda seguen calcinados do 9-0. Imos falar do Lemos porque pecha a defensa e a súa segunda aparición de Aisa El Yamai do Lemos. Houbo intrahistoria, evidentemente houbo intrahistoria porque nos, a semana pasada vacilamos un pouco a xente do Lemos que perderan 9-0 ante o Atlético Coruña Montañeiros nunha etapa de entroido, ademais Antón, como estivera no gran camiño, digamos que estivo en bibliotecas nocturnas por Monforte durante o gran camiño, e, digamos que en Monforte había boa festa durante o entroido, e despois, claro, chega fin de semana, perden 9-0, e non, xa dixemos a semana pasada que non era unha relación causa-efecto, pero sí que puxemos que houbo festa onte en Monforte, despois dese 9-0 que era un resultado moi chamativo. Entón colleu o amigo Nacho do Lemos e puxo onte tamén houbo festa, claro que sí, aquí a vacilar entramos todos, por suposto. Gañou o Lemos 1-0 na Pinguela ante o Cidade Ribeira, que ademais levaba unha xeira tremenda, levaba sen perder o Cidade Ribeira dende 8 de decembro, igual que o Negreira, meritazo do cadro monfortino que gañou pola mínima co tanto de César Rodríguez. E por que pongo por 2 Aisa? Pois porque foron moitos os que nos falastes dun recital do capitán do Lemos, incluso o amigo Carlos Julio mandou unos capturas de comentarios de seareiros en Facebook falando maravillas e referíndose a Aisa como unha auténtica besta, e xa que está o partido en TV, pois montei, direi non ben, unhas cantas accións aí de Aisa dende o lateral esquerdo, subindo a bola, dadelle máis mérito porque ao final ele destro, como estamos vendo por exemplo nesta acción que sube a bola e xogou de lateral esquerdo, cal engadelle aínda máis mérito, un auténtico partidazo, e ademais verémoslo despois con protagonismo na acción do gol. Aí estamos vendo accións tamén cando ten que ir o corte, pois non dubida, non titubea, por suposto, claro que sí, e moitas accións sobre todo defensivas e de subir a bola dende ese lateral esquerdo que coido
a mellor estou trabucado, pero coido que non é a súa posición máis habitual, polo menos no 11 anterior entrara como central. Xusto antes do gol ten esta acción, unha boa triangulación aí do Lemos. Chega o balón a banda esquerda o propio Aiza e pon un centro que está a piques de significar o primeiro do Lemos, non, xusto antes do gol non, no minuto 20 da primeira parte, do segundo tempo, no minuto 20, así que sí, xusto antes do gol. Aquí, este gol, rouba, filtra para Adri, un moi bo pase entre central e lateral, Adri cede para César e gol partita do Lemos. Gústame como Adri festexa antes de que chegue o balón a César, sabedor de que ese balón ia acabar en gol. Así que, oye, acabamos de ver que 6-7 accións moi boas, tanto en defensa como subindo a bola de Aiza. Participa na acción do gol dando a preasistencia, que é un pase maravilloso para Adri para que acabe marcando César. Seremos tribuneiros, Catalín, pero está xustificada esta segunda aparición de Aiza Yamai no 11 galego 113. Pero este non é central, eu cada día alucino máis. Aquí entras no 11 por capturas de comentarios de Facebook. Pon un centro, fai un mal tiro a porta, que carallo. Foi un bo centro. Queres volver a ver o vídeo, en serio? A ver, está ben, está xustificado, non? Vitoria pola mínima, portería cero xogando de lateral esquerdo. Acabamos de ver accións del subindo a bola defendendo ben, rouba o balón e mete o pase na acción do gol. A ver, entendo o vacile dos tribuneiros e de que... Carallo coa mosca. De que somos aí pouco rigorosos, pero neste caso coido que está máis que xustificada a aparición de Aiza Yamai. Pivote, único mediocentro puro deste 11 galego, de profesión chegador, Raúl Gómez Martiñán, do Estradense, que venceu a tiza e a mosca, que non para, está por aquí, quere entrar no 11 galego, a mosca quere sair, non fica coa bola, efectivamente. Na vitoria do Estradense, que tamén racha cunha mala xeira no novo municipal, venceron por 2-0. Algún día acabará entrando por rúa, de verdade, prometémolo, que está facendo un temporadón e cero cariño lle damos en fica coa bola en formato aparicións. En a foto, para min, os tres protagonistas do partido. Gamarra, que sai ao fondo porque me encantou como cae as bandas, esa potencia, ese tren inferior que ten, participa no primeiro, que pon o centro, acaba marcando por rúa, e ten unha segunda no segundo tempo que lle deixa a Raúl, que case fai o seu segundo tanto, por rúa polo gol, lóxicamente, porque tamén fixo un bo partido, e o ex campión do Depor Xuvenil, Raúl, que tamén fixo un grandísimo partido na sala de máquinas, e porque marca o segundo de volea neste córner, que tedes o resumo do partido na canal de YouTube do Estradense, pois nesta volea dende o saque de Curruncho marca o segundo tanto que, pechaba un pouco, non, a vitoria do Estradense, moi necesaria para evitar fantasmas do pasado nunha mala xeira. Sempre é importante coller vantaxa de 2 goles, aínda que din por aí que o 2-0 é o resultado máis engañoso do fútbol, pois moito máis engañoso é o 1-0. Así que, cando ves de mala dinámica sobre todo, así que o gol de Raúl Gómez, que entra neste 11 galego número 113, vímolo antes, pero ímolo repasar a situación do Estradense, 44 puntos, a 4 da Sarriana e 5 por riba do Alondras, que axexa eses postos de playoff, 4 por riba do Arousa, así que agora mesmo cuarto clasificado nesa posición de playoff de ascenso, e Raúl Gómez Martiñán, que entrou neste 11 galego 113. Banda dereita, exótico 11 galego tamén, porque como extremo dereito xoga Timo Batkov do Portonovo. Perdón se non pronunciei ben o teu nome, ainda que coido que non me vas a entender, e agora vos conto por que coido que non me vai entender. O Portonovo, triunfo do Portonovo, frechiña cara arriba tamén no Lourambal por 0-3 ante o Porriño Industrial na Preferente Sur, e cun recital desta lebre Ucraína, que o certo é que ten unha historia vital para reparar nela, porque ele é refuxiado, os pais andan aínda en Ucrania, na Ucraína, chega a Galicia e está 2 tempadas no Arousa Xuvenil de División de Honra, da man de Pablo Coira, asina no Portonovo, non fala castelán, os seus compas comunícanse con el chapurreando inglés, as charlas do míster, claro, en galego, algúns como Dadín, explicándolle que football is football, you speak in the pitch, non sei, canto entende o rapaz, pero o certo é que fixo un auténtico partidazo e que hai que telo en conta. Marca o primeiro, velocísimo, como dicíamos, esa prolongación cara atrás, gaña a partida correndo máis que o defensor, e cando chega a área non se lle nubla a vista e acaba definindo, marca o primeiro, e despois vai forzar tamén a expulsión de Cristóbal Domínguez no minuto 42. Este é o seu primeiro gol.
Vémolo de novo como se mete na área e acaba definindo moi ben. E despois neste balón tamén ao espazo, fixo moito dano ás costas, pois acaba forzando esta expulsión de Cristóbal Domínguez, que non sei que vos parece, pero bueno, é o último home e o certo é que derrúbao ao bo de Timo, así que coido que outra máis que xustificada aparición no once galego con gol e cunha vermella non forzada que evidentemente condicionou o partido a prol do Portonovo, que remataría gañando por 0-3 ante o Porriño Industrial. Un Portonovo que estivo en problemas na preferente sur e que está xusto un puntiño por riba do Moaña, do que acabamos de falar cando entrou Jesús Varela, 32 puntos, 33 Xuvenil de Ponteareas, 33 Porriño Industrial, así que queda só un puntiño dun Porriño que leva unha xeira moi negativa e que ata aí non tanto estaba en postos de playoff, así que isto tamén fala da igualdade que temos na preferente sur, por certo por arriba Coatios como novo líder en solitario despois do empate do Barco, gañou o Celtic 1-4 ante o Berín, empatou o Beluso a 0 ante o Cente da Academy e xa o repasamos antes, gañou o Cultural Areas, así que está bonita tamén a preferente sur. O Barco empatou coido que sen goles ante o Atlético Arnoia, se non me fallan agora as contas e a memoria. Así que Timo, pois esta primeira aparición máis que merecida, por certo, falarnos tamén moi ben de Varo, un día máis, no lateral do Portonovo, está facendo unha moi boa tempada Varo e seguro que tamén acaba entrando en algún once galego. Enganchando, outro que lle debíamos unha aparición como mínimo é Jesús Cañizares do Racing Vilalbés, que goleou no Candocia, e o certo é que Cañi xa petara na porta do once galego varias veces e nunca entrara, así que debíamoslle esta aparición no triunfo do Racing Vilalbés 0-3 no Candocia ante os Somozas para seguirlle o ritmo a Unión Deportiva Ourense con dous protagonistas moi evidentes, Anthony Gardet e Cañi, como Zipi e Zape. Cañi marca 2, pero no segundo o gol, a xogada, a asistencia é de Anthony Gardet, é para mandarlle un bizum, o certo. Forza o penalti do primeiro, teño aquí estas capturas nas que se ve. Forza Cañi o primeiro de penalti, un penalti que comete Berto e que acaba transformando o propio Cañi. O segundo, abaixo a esquerda, tedes a asistencia que lle mete Gardet para que pois Cañi controle e con toda a calma do mundo, con alguén que se sabe a sí mesmo capaz de definir nunha situación así, pois coa o balón para dentro, fura a rede. Míticos vestiarios enterrados do Candocia, efectivamente, moi míticos. Así que 2 goles, é certo que podría ter entrado Anthony Gardet, pero bueno, máis que justificada a aparición de Cañi neste once galego. Teño que darlle un grolo a auga, que sen Antón Vieites aquí, ollo, a voz tira. Leva, por certo, Cañi 11 cañinazos, que tamén foi un chiste recurrente cando o bo de Cañi entraba, era un habitual tamén do once galego. Esta aparición, como digo, pois debíamos ya tamén esta tempada porque está facendo unha grandísima tempada. 53 U de Ourense, 51 Racing Vilalbés, 48 Sarriana, 44 Estradense, 40 Arousa, 39 Alondras, 37 Noia. E así está a cousa na terceira. Non sei como vedes esa pelexa entre U de Ourense e Racing Vilalbés. Aguantará o ritmo a U de Ourense? Eu que teño claro é que ambos van perder puntos nas últimas 10 xornadas. Non van gañar os 10 partidos. Iso teño, vamos, clarísimo. Así que veremos que acontece e quen ocupa ese posto de ascenso directo e sobre todo quen é o galiño, non? De cara ao playoff, porque evidentemente o que loite ata o final polo ascenso directo despois non o consiga, pois home, a vitola de rival a bater no playoff, pois é o lóxico, non? Que o teña, sexa Racing Vilalbés ou sexa Unión Deportiva Ourense. Jatalim di que a Unión Deportiva Ourense vai ascender directo. Teño ganas de ver que pasa nesta xornada no Sarriana Londres. Ollo, pode ser interesante tamén. Os empates tamén contan, dijo Sito. Home, iso é evidente, contan un punto de feito. Contan un puntiño. E pechamos este 11 galego 113 con Alfon González do Celta, porque gañou o Celta, e non é noticia porque en Balaídos, pois o certo é que gañan moito, pero gañou o Celta. Probablemente, digamos que o Leganés fixo máis neste encontro que no da ida en Butarque, cando o Celta perdera 3-0 para levar o partido, e algo que tamén comentaron tanto Borja
como Claudio Giraldez, pero que na casa, pois, é o que falamos, hai ese feitizo, non? Este ano no celtismo, e sobre todo hai oficio e fiabilidade defensiva que quizáis non había outros anos, non? E Alfon, pois, fixo un partidazo, Alfon fixo un auténtico partidazo, e a nivel estatístico, que é o que engañas moi ben a Fica coa bola para entrar no 11 galego, pois, home, dá asistencia a Mingueza no primeiro, e no segundo marca o el, pero é un auténtico chicharro do Celta, co balón filtrado de Damián, ese toque de Aspas co calcaño, pase de Borja que estivo magnífico xogando de costas, e a definición de Alfon co exterior. O certo é que, bueno, maravilloso partido do manchego, o que tamén lle custou entrar en dinámica, tivo partidos nos que foi algo cuestionado, pero agora mesmo é un dos piares deste Celta a nivel ofensivo, porque é un xogador distinto, que encara, que é rápido, que é veloz, que ten desparpaxo tamén, ou descaro. Así que, lóxicamente, despois da vitoria, quizáis con menos merecemento que outros días, pero o Celta, pois mira Europa, están xogando Español e Girona, non sei exactamente como van agora mesmo, pero están xogando, partido de luns, mítico Tebas poñendo partidos os luns. O Celta xogou as dúas, por certo, outro clásico. 36 noveno o Celta, 36 o Rayo oitavo, 37 sétimo o Mallorca, 41 o Betis. Vai gañando o Español 1-0, dija Talima, así que gol de Jofre Carreras, sí señor. E Ruso Granate que puxo grande anxo. Grazas por ficar coa bola. Facemos un 11 galego todos os luns aquí en Fica coa bola. Cun Mister do Courel, claro que sí, o gran Manolo, que tipo máis grande, macho. Que ben nos tratou ali na Copa do Rei ante o Santirso en Riazor. Que fenómeno, que fenómeno. Que épico todo. Non o querían no verán, ascende equipo non o querían. E mira agora como estén. Cando veñen maldadas, o barco non sei que, había que cargarse a Manolo. E mira onde ten Manolo Español, que pasada. Bueno, a ver se acaba salvando a categoría, que son esclavo das miñas palabras, e o Español, bueno, se gaña hoxe, ponse ben a situación. Así que veremos. Un saúdo compañero de Pasapalabra. ¡Home! Sí, señor. Hai que falar diso, que repaso me deu aí o amigo Cristian. Que repaso me deu Cristian cos compañeros do podcast de Pontevedra CF. Fixeron aí o Pasapalabra o pasado venres, pasámolo moi ben, foi tremendo, coa charla tamén con Manu Barros, facendo granatismo, que o que fan eses rapaces que fan un traballo maravilloso. E Cristian que viña con perfil baixo, non, eu o rosco, non sei que, non sei cantas acertarei, meteu un repaso, tipo, un fenómeno. Sí, señor, forza Ponte, claro que sí. Pois así quedou o 11 galego número 113, Adri Tielas por 2 na porta, Jesús Varela, Abel Martínez, Jaime Urbano e Aisa El Jamai por 2 tamén na liña defensiva, Raúl Gómez de pivote, engancha Jesús Cañizares, Timo Batkov do Portonovo pola dereita, Alfon González pola esquerda, ia dicir. Gastón Celerino do Unión Deportivo Ourense como xogador exalta da xornada na punta de ataque, o carón do protagonista do obazo da xornada con el huevo de la abuela, Dani Pedrosa do Boiro. Menuda felpa lle meteche, pero Anxo defendeu ben a nosa honra. A ver, non estivo tan mal. Por exemplo, a do Cádiz, que contra quen eliminou o Pontevedra na Copa do Rei 2021. Se me poño na casa ou se me poño fora dos focos que tiñan ali, que montaron un despliegue co amigo Pablo Cacheda, que iso ponse nervioso, un ponse nervioso. A de Morales, que tamén Cristian custoulle sacala, a de Yelko, a do Cádiz, o sea, son preguntas que a de en que cidade perdeu o Pontevedra no segundo. Pontevedra, a cidade, eu pensando en Palencia non está xa na segunda federación. Os nervios tamén se notaron, teño que defender tamén un pouco a miña honra, pero foi deleznable, a participación foi deleznable, hai que recoñecelo. Menos mal que pasamos ben, así que unha aperta dende aquí aos compañeros de Pontevedra CF. Fallaches 2-3 que de pensar ben sacábalas, 100%. Pero bueno, a do Requexón tamén, efectivamente, esa era bastante evidente, non a saquei, pero estaba nervioso, de verdad que estaba nervioso. Por lo menos saquei a do Secre, que esa mólame, porque estudei na xusto antes de ir ao directo, por si acaso me preguntaban como era o nome do Secre, que é un mítico do Pontevedra, e esa saquei na. Sí, señor. Así que, repasado como quedou o 11, antes de que votedes polo mellor adestrador ou adestradora da xornada, temos que falar dos destacados que quereñaron entrar neste 11 galego e que nos enviastes a través das nosas redes sociais. Primeiros destacados con vídeo. Paulo Díaz, na vitoria do Sofán por 4-2 ante o Pol. Hai que intuílo un chisquiño, non é a mellor calidade no vídeo, pero é un auténtico golazo, Mira, cae aí o balón, fai unha fermosa parede co seu compañero que toca de calcaño, un cano, 2 canos e para dentro. É un auténtico golazo, de Paulo Díaz na vitoria do Sofán
por 4-2 ante o Pol na preferente norte. Parede, 2 caños e para dentro. Jaime Urbano está moi infravalorado, central top. Sí, señor, aí entrou no 11 galego. Este é o gol de Paulo Díaz, ese ten que ser granate. Que golazo, aquí sí, un auténtico chirlo, Veña, vámonos a ver outra vez. Paulo Díaz, do Sofán. Cae o balón, parede co seu compañeiro que lle dá co taco, co cal queda fermoso, un cano, 2 canos e para dentro. Auténtico golazo de Paulo Díaz do Sofán. Tamén acariñaron entrar Charlie do Pontevedra, que marcou e lesionouse, non sei para canta duración ten, pero bueno, gañou o Pontevedra, ademais picou o Numancia, así que o Pontevedra é novo líder. Charlie do Numancia queriñou entrar, Manu Rivas e Marquitos do Compos, que magua ao final do partido, pero estivo ben o Compos, quizáis botouse demasiado atrás, pero iso tamén un pouco estilo Luisito, e acabaron empatando ao final, pero Manu Rivas e Marquitos acariñaron entrar. Marcos Piñeiro cunha dupla do Noia no empate entre Gran Peña e Noia, valga a redundancia. Rojo, que marcou 2, Cuarteixo e Rivera, que marcou tamén 2, un dende o centro do campo criminal e outro tamén criminal, no empate agónico con 9 do Arousa. Edu Otero do Atios, que é novo líder da Preferente Sur en solitario, e Edu Otero é novo Pichichi da Preferente Sur en solitario. Portas, outro clásico, nun matamá que gañou 0-3 ante o Umia. Gregor con gol de asistencia no Céltiga. Edi Valverde do Cambados. Agustín Landín, porque marcou no 96 para a vitoria do Arzúa, que é noticia, ademais no campo do Dubra. Manu Vilariño, 2 tantos no triunfo do Lalín, 2-1 ante Ordes. Edgar, docente da Academy, que fixo un partidazo na porta para o empate sen goles ante o Beluso. Manu Pol, con gol e asistencia nese triunfo que antes comentábamos do Val, que lle gallou o Negreira e que quere sair da zona da queima. Leva unha xeira moi boa e o Negreira non perdía dende 8 de decembro, así que moito mérito tamén do Val e de Xaki Rico e de Quillo, que fai labores tamén de analista. Falaronnos moi ben do traballo que está facendo Quillo como analista do Val, o carón de Xaki Rico. Tamén na primeira futgal, Soliño do Gondomar no empate a 2 entre Domayo e Gondomar nun campo fermoso como é as Gallandas. Así que só queda para pechar este 11 galego que votedes polo mellor adestrador ou adestradora da xornada. Son 3 homes, hai que dicilo. E os candidatos, se tedes a enquisa no chat, tedes 3 minutos para votar. Os candidatos son os seguintes: Jorge Cuesta, Xaki Rico ou Javi Fernández. A ver, máis ou menos. Jorge Cuesta, 4ª vitoria consecutiva do Bergantiños, cun episodio lamentable, igual que tamén foi no Fabril, presunto, que despois ven o Racing de Santander cun comunicado oficial dicindo que el non dixo nada, non o sei, eu non me meto, non estaba no campo, iso ten que escoitar o árbitro ou quen este ali, pero se pasou iso. Se pasou de insultar en base a túa condición religiosa de pel, de o que sexa. Se ti insultas diferente a unha persoa pola súa cor de pelo, polo que sexa, iso xa é lamentable e algo que hai que erradicar do mundo do fútbol e de calquer aspecto do mundo. Jorge Cuesta, 4ª vitoria consecutiva do Bergan, que sobe moitas posicións e que lle gañou o Real Ávila no seu campo cun gol, outra vez, de Cristian Moreno, que xa leva 7, Xaki Rico do Val, que lle gañou o Negreira, ou Javi Fernández do Atios, que está líder en solitario da Preferente Sur e que lle gañou 1-6, se non me fallan as contas, o Rápido de Bouzas. Voto polo líder da Preferente Sur, di Ángel. Home Ángel, canto tempo sen estar aquí nun 11 galego, sí señor, que fenómeno. Grande Ángel. Pois agora mesmo vai gañando Javi Fernández, do Atios. Así que veremos troca a enquisa, tedes a enquisa aí no chat, podes participar, e con iso pecharíamos este 11 galego 113 sen Antón Vieites, pero bueno, quedou, non? Defendíme ben, como gato panza arriba, unha semana máis. Así que grazas por estar aí tamén unha semana máis acompañándonos e deixándonos cousiñas interesantes no chat. Aí tedes os 3 candidatos e podedes votar. Queda vos un minutiño e medio para votar máis ou menos. Vou aproveitar e darlle un trajiño de auga que teño a Jorge xa nas últimas. Ángel, conta un chiste aí no chat, entretén un pouco esta xente, que non podo estar falando todo o tempo, tío. Javi Fernández, que é o adestrador deste 11 galego número 113, un 11 que quedará así: Adri Tiela, Abel Martínez, Jesús Varela, Jaime Urbano, Aisha Yamai, Raúl Gómez, Jesús Cañizares, Timo Batkov, Alfon González, e os protas, Exalta e o Bazo, con el gobo de la abuela e co Exalta Centro Deportivo, Gastón Celerino e Dani Pedrosa. Debe ter que gañar 26 partidos seguidos. Eu puxeno como opción. A xente do chat votou. Opina do grupo primeiro da primeira futgal. Non podo, non teño nin idea.
Non teño nin idea. Non teño nin idea. Xa vos contamos moitas veces que nos chegamos ata preferente por unha cuestión de que non se nos vaya a flapa, quero dicir, se non chegamos a máis, xa. De verdade que a xente a veces non é consciente de que eu non me levanto moi cedo, hai que dicilo, pero eu chego o domingo de traballar na radio, normalmente póñome a preparar xa 11 as caras, etcétera, levántome, ponlle, 12:30 a 1, hoxe 1:30, e dende que me sento aquí nesta silla é que hai días que nin como, que estou aquí ata que remato o directo preparando todo do 11, mirando actas, buscando vídeos que meter aquí, intentando que todo isto sexa algo de comunidade, pero tamén que amose moitas cousas, sabes? Que non sexa só un 11, que teña moito contido, e por iso fíchame e cubro eu. Bueno, podémolo mirar. Estamos abertos, pero nós non podemos pagar, xa te digo, que isto non dá de comer, joder. Pero bueno, por iso non chegamos a primeira futgal, a segunda futgal. Encantaría meter xente por aí polos campos, que nos conten quen destacou, quen non destacou. Tamén che digo, se xa hai pelexas agora mesmo por quen entra, non meteche a este, metiche a este outro e fixo mellor este, ti imagínate se engadimos todos os grupos de primeira futgal, todos os grupos de segunda futgal e todos os grupos, bueno, o sea, xa é que está me entrando calor só de pensalo, así que casi mellor ímolo deixar así, a lo menos esta tempada, nun futuro xa veremos. Tior dirá, que dicía outro.